O consumo enerxético, o seu custe e o efecto que ten no cambio climático son grandes problemas na sociedade actual. Máis de 100 expertos debatirán destas cuestións no 4º Congreso Galego de Xestión Enerxética, que se vai celebrar en Lugo. Na iniciativa colaboran a Deputación e o Concello de Lugo. O cambio climático que está aí, creo que todos sabemos, pero non hai de que reconocer, pero sí que creo que está aí e baixar as emisións de CO2, por aí creo que son moi importante, é moi importante para iso. Que o Concello de Lugo se xa un exemplo nestes eidos, precisamente, pues, posiblemente entre hoxe e mañá está comezando unha obra da que fomos beneficiarios gracias a unha axuda do INEGA, unha obra no, na zona de deportiva de Frixa, onde vamos a facer unha rede de calor con biomasa. No encontro presentaránse 36 ponencias repartidas en 5 grandes áreas. Que son enerxías renovables, mantemento e xestión dos edificios, alumeado, innovación e xestión transversal. O Congreso está organizado polo Colexio de Enxeñeiros Industriais de Galicia para buscar respostas aos problemas enerxéticos. Toda a estrutura enerxética de Galicia está, de alguna maneira, moi ligada aos enxeñeiros industriais, desde xa a creación das primeiras centrais hidráulicas, desde as primeiras centrais térmicas, todo o que ha sido a expansión das enerxías renovables, a eólica. As sesións terán lugar no Pazo de San Marcos os días 8 e 9 de novembro.